quería ser doutora, de feito traballaba en ambulancias, eu era unha apaixoada do tema, víame aí, pero bueno, por complexidades e perdidas de rumbo na vida e tal, acabei como moi perdida, e foi a través, bueno, en comunicación audiovisual, aínda moi perdida, acabei enamorando da fotografía fija. E no laboratorio, na habitación oscura, ¿no? Aí onde a maxia un pouco da imaxe, dese revelado, dese encontro coa realidade a través de un encuadre, digamos, pois foi que me foi cautivando e despois empecé a explorar na imaxe en movimento e xa, bueno, aí empezou a miña relación co cinema, ¿no? Tiven a sorte despois de poder estudar cinema en Praga un tempo, ali acabei moi enamorada do cinema experimental. Tamén interesábame moito a dirección de arte. Atopei pois, en Múnich unha escola, a HFF, que ademais de pública tiña un posgrado en dirección de arte. E curiosamente, no traballo fin de carreira, que me pedían pois, os escenarios, os espazos dun guión, pois decidín escribir o meu guión, ¿no? E ese guión chamábase Arima. Sei quen és. Quen son? Non te lembras de min? Para min, Arima foi moi loitada, foi un filme de loiteino casi 12 anos, fixen unha productora para poder autoproducirme, ¿no? Acompañoume xente, pero bueno, ao final foi unha viaxe bastante forte para min. E entón, bueno, foi medrando conmigo, coa dificultade que tamén é soster un filme durante tanto tempo, ¿no? Sin poder producilo, sin poder facelo, e como conseguín facelo con un, bueno, como lle chamaron van facer un ciclo de curtas aquí, lle chamaron Love Cost, ¿no? E así, porque Pato sabe que eu sempre lle chamo esa película que a fixen como Love Cost, ¿no? Porque ni siquiera era un low cost, era algo realmente feito con moito amor, con moito apoio de moita xente. Eu penso que cada filme maduramos moito, ¿no? Como cineastas, sobre todo os primeiros filmes son saltos moi fortes, ¿no? Este momento es ya historia del festival. Nunca antes ese paseillo lo había hecho una mujer nacida en nuestro país. Gana la Concha de Oro por Ocorno. É un premio que, pues, ao ser importante, tamén te legitima, ¿no? Para poder seguir facendo cinema e te facilita moito tamén, ¿no? Te sitúa en un lugar como de máis visibilidade, de máis posibilidades a nivel, pois, de posibilidades de producción, sobre todo, ¿no? De confianza por parte de moita xente, ¿no? Para poder crear con máis liberdade. Tamén te fai como cuestionar tamén como podes ter máis poder no sentido tamén de producción, pois tes un pouco que facer unha certa reflexión, ¿no? Ese premio tamén te obliga a resituarte, pisar terra e decir, bueno, que é o que quero ser eu como cineasta, ¿no? Máis aló de un premio, un recoñecemento, ¿no? E bueno, non sei, foi fascinante na miña terra, para min foi como fechar un ciclo e coronar para min unha cousa moi importante, moi emocional, ¿no? Eu sempre, isto sí que non mudou, busco a liberdade e iso para min é importantísimo, a liberdade e o compromiso co espectador e compromiso comigo mesma, non? Entón, bueno, eso, queras ou non, pois, foi collendo unha forma, así. Para min, esos 10, 12 anos que tardei en poder facer Arima, era unha época na que apenas había mulleres dirixindo, o sea, nese momento non ten nada que ver cos tempos que estamos agora. Tamén o cinema de autor non estaba no momento florecido que está agora, non? Eu son guionista, directora e produtora, non? Dos meus filmes ata agora. Entón, me permite observar as películas dende moitos puntos de vista e hai etapas que me centro máis en unha cousa, etapas noutra. Eu non podería ser unha directora de estar dirixindo constantemente cousas, o sea, de dous cousas ao ano, unha cousa, o sea, unha peli ao ano, a cada 2 anos, non sei. Tens que marchar, María. Marchar a onde? Pois non sei. Pois eu cheguei a Llanet porque, bueno, eu disfruto moito das artes escénicas, especialmente das performativas contemporáneas. Llanet é unha performer contemporánea, bailarina fascinante. Eu a tiña visto en traballos previos e foi co tempo que, pensando nese personaxe, pensei que unha bailarina
podía ter o que precisaba para o personaxe e veume ya neta a cabeza, non? Inviteina ao casting. Eu non a coñecía tan en profundidade como agora que somos moi amigas, non? O proceso nos hermanou moito. Pero sí que, bueno, vin no casting que en efecto tiña gran potencial tamén como actriz, as dúas asumimos ese risco xuntas. É un personaxe menos explorado, non? Na historia do cinema, a muller, e menos vista dende os ollos dunha muller. Entón, ese terreno pouco explorado sempre é moi estimulante, non? Por outra banda, eu tiña a necesidade de explorar, non? Dende eses puntos de vista a muller e compartilo co público, non? E darlle eso que penso que en moitos sentidos estaba menos visto. Digamos que a muller sempre foi observada dende a perspectiva do home e fixo grandes personaxes tamén, pero faltaba obviamente unha mirada da muller cara a todo eso tamén, non? Sí, bueno, un idioma que me gusta, disfruto del, pareceme bonito. Apunteime a un curso intensivo que daban gratuitamente para os concellos e tal, un intensivo de galego, e me saquei o C1, lembro, nada máis chegar, e iso axudoume a ter unha pequena base, ¿no? Para poder un pouco arriscar máis e falar e tal, pero bueno, hai que falalo, e eu viña tamén de estar en Alemanha ou de outros países que ao final tamén te acostumas a que pasas a fronteira e dis que non importa facer erros, o importante é falalo, ¿no? E xa irás correxindo eses erros, pero o importante é non ter medo a falalo. E tamén creo que é natural, estou facendo filmes en Galicia, e máis, o meu último filme era nos anos 70 en unha aldea un pouco de Galicia, obviamente tiña que ser en galego, e que máis aló das miñas querencias era o natural, non? Eu creo que as curtametraxes sempre están consideradas como unha peza menor, e eu estou totalmente en desacordo, non? A min gustame moito, e máis, nos procesos tan longos como unha longa, pareceme moi interesante ir como explorando a través da curta, non? Ás veces ten unha infraestructura menor, ou polo menos a miña aproximación destes cortos que son de corte máis experimental, que me permiten ir actualizando a miña mirada, ir explorando, non? A realidade, a linguaxe cinematográfica. Bueno, eu disfruto moito desas curtas, e máis, gustame moito as curtas moi curtas. Eu teño bastantes pezas de 1 minuto, gustame como esa cousa casi haiku, no? Das imaxes, con unha pretensión menos narrativa, quizás unha longametraxe ás veces para soster o tempo, no? Que dura unha longametraxe, hai que ás veces ter uns motores, digamos, no? Para o espectador, que te enlazan máis coa narrativa. En cambio, hai certas pezas de curta duración que podes atopar moita liberdade, no? Gústame exploralo dende aí. Estou en proceso de escrita, de guión, xa máis avanzado, para min, ademais, un proxecto bastante complexo, que é bastante exixente na escrita, xa por fin como máis fun nai como durante o proceso de promoción do filme do Corno, por segunda vez, e foi como un proceso tamén como moi esgotador, creo que hai que decilo tamén, non? O sea, creo que ás veces esta cosa da productividade desta sociedade moi neoliberal tamén no traballo, non? Hai unhas exixencias de tempos, no? Tamén no creativo que eu intentei de alguna maneira ser menos esclava diso, no? Nestes tempos un pouco de maternidade e tal, foi un pouco máis a modiño, e por fin agora atopo o momento de volver un pouco con toda esa paixón e forza que exixe unha longametraxe. Unha longametraxe exixe moitísima enerxía para empezar a poñer os primeiros cimientos e empezar ata que rematas. Entón, hai que sentirse forte para iso, non?